Ola, son Luís Folgueira, responsable do asesoramento agronómico de Corteva para o centro de Lugo e norte da provincia da Coruña. Encontrámonos en Castro de Rei, limitando con Pastoriza, nunha parcela de Otero Vilar SC que está sembrada co híbrido P9400. O P9400 é unha variedade para o mercado de silo, de ciclo 200 largo, moi consolidada no noso catálogo, xa leva varios anos vendéndose no noso catálogo de Galicia. Destaco dela principalmente o seu alto nivel productivo, non? Ao mellor en condicións agronómicas normales ou un pouquiño desfavorables, pois é capaz de coller uns niveles de produción moi satisfactorios, pero cando esas condicións agronómicas son un pouquiño máis favorables, a verdade é que eses rendementos e ese nivel de produción dispárase. Quizá con poucas genéticas de millo se consigan estas producións que consigue o 9400 en ciclo 200 largo. Escollemos esta variedade para falar dela, principalmente por dous motivos. Un é que é a variedade máis vendida na miña zona, e outra que o nivel de satisfacción dos gandeiros que están empregando pois é moi alto, non? Todos, o 90-95% dos gandeiros que o sembran repiten para o ano vindeiro. Son Carlos Braña, temos unha granxa situada na parroquia da Rigueira, no concello da Pastoriza, na provincia de Lugo. Formamos esta granxa miña nai María, meu irmán Javier máis eu, como me chamo Carlos, xunto con 3 empregados a tempo completo. Hoxe estamos traballando con un total de máis de 400 animales, das cales máis de 200 son en muxidura. De terras, hoxe traballamos entre millo e erva en torno a unhas 140 hectáreas máis ou menos. Sembramos o fuerte, son 2 variedades, de Pioner, o 9400 e o 9241. E despois tamén, todos os anos, metemos algunha variedade nova, para o día de mañá, cando algunha destas variedades se vaya facendo, por chamarlle de algunha maneira maior, que a retiren do mercado, ter algo probado e algo visto para cal nos encaixaría mellor para ser o seu sustituto. Quero recordar que empezamos sembrando, cando probamos Pioner, 9241, pero parecíanos que por irnos ao seguinte ciclo que tampouco nos íbamos a alargar moito no tempo. E entonces decidimos probar tamén 9400, que é ao fuerte da cosecha da explotación, 9400. E como facemos cultivo rotacional con reigras de inverno, hasta a segunda quincena de maio é moi complicado dar sembrado, porque hai que ensilar a erva na primavera, aquí as condicións meteorológicas moitos anos son adversas, é un millo que, indan que se sembre na segunda quincena de maio, pois ven chegando bastante ben a principios de outubro para recollelo. Normalmente, pois, sempre esperamos a que, aquí temos un bon exemplo, non? Que a liña de almidón pois este normalmente nos 2/3, como se pode ver aquí nesta mazorca, pois está ideal, non? É un millo que aguanta bastante ben, que ten un stay green bastante bon hasta a hora de un silado, que se mantén verde a planta e a mazorca no seu momento óptimo para recollela, tanto unha variedade como a outra, tanto falando do 9400 como do 9241. É un millo que creo que se trata ben en condicións dun ano normales, non vamos poñer ningún ano moi malo por sequía, un ano máis ou menos normal. É un millo que pode dar unhas moi boas calidades cunha cantidade de kilos impresionante.